Case chegamos ao final. En primeiro lugar, grazas a todos por a vosa entrega, por a vosa paciencia. Xa nos decía ao principio que iba a ser un pouquiño longo. Ninguén se quere perder, como vos podedes imaginar, participar en este circo de 3 pistas que temos aquí montado. Estamos super orgullosos deles. Bueno, ao fin e ao cabo nos representan o noso traballo, o seu e o noso esforzo. Vou intentar recortar para deixarvos marchar. Entón, este tamén é o momento dos graduados, de acordo? Estes rapaces que despois de 10 cursos con nós, que se di moi pronto, pois hoxe rematan o seu grado profesional, elles imos dar un agasallo. Para iso vou a pedir a Araceli Gestido, a alcaldesa, por favor, que suba para botarme unha man nesa tarefa. E despois eu vou a pedir que vos adique unhas palabriñas. Entón, os graduados este ano son Antía Argibaido Pazo, de piano. Raquel Rial Otero, de violonchelo. Mateo Rivera Díaz, piano. Carla Silvosa Mariño, piano. Hoy me despido de vos. Grazas de corazón, en nome de todos os que formamos esta comunidade. Ia dicir unha cousa, unha frase que me gusta moito. John Lennon decía que si hai unha resposta é o amor, e aquí sentimos eso, sentimos o amor pola música e pola comunidade. Creo que eso se nota. Todos os profes temos algo en común, que cando nos chegamos xa estaba María Jesús. Foi a primeira en chegar, e temos que agradecer iso. Voulle pedir aos profes e ao personal non docente, as conserxes tamén, que se cheguen aquí para compartir este momento. Hoxe non hai guión, hoxe é un día moi especial. Eu tamén preparei o meu discurso porque non quería que me quedase atrás ningunha palabra de agradecemento nun día tan especial. A vista que teño dende aquí é conmovedora, teño que decilo, dá gusto vervos a un lado e a outro, é maravilloso. Pois ben, dende logo, teño que decirvos que é unha felicidade para min compartir con vos un concerto de fin de curso, un ano máis. Pero hoxe, ademais do concerto de fin de curso, é un día para celebrar, e un día para celebrar o traballo,
a dedicación e a ilusión de todas as alumnas e os alumnos que ao longo deste curso medrastedes non só como músicas e como músicos, sino como persoas. Detrás de cada interpretación das que escoitamos esta tarde hai moitas horas de estudo, de esforzo, de superación e tamén de compañeirismo. A música ten algo especial, como sabedes, é unha linguaxe universal que nos permite expresar emocións, compartir sentimentos e construir comunidade. En un mundo que tantas veces nos empurra á presa, a música ensínanos o valor de escoitar, de ter paciencia, de ter sensibilidade e nos ensina a valorar o traballo ben feito. Por iso quero felicitar, en primeiro lugar, o alumnado todo. Bravo, parabéns. Pero tamén teño que felicitar o profesorado. A súa dedicación fai posible este proxecto educativo e as familias que acompañades cada paso deste camiño, apoiando e animando os vosos fillos e fillas para que poidan desenvolver o seu talento. Hoxe quero facer tamén unha mención especial aos alumnos que acabamos de agasallar, que rematan, consiguen por fin graduarse. Antía Arcipaido Pazo, Raquel Rial Otero, Mateo Rivera Díaz e Carla Silvosa Mariño. Polo camiño percorrido, chegar aquí require dende logo moito esforzo, perseveranza e moitas horas de dedicación. Este diploma non é só recoñecemento aos coñecementos adquiridos, senón tamén a vosa constancia e o voso amor pola música. Agardo que levedes sempre convosco todo o aprendido nestes anos e que a música siga formando parte das vosas vidas, sexa cal sexa o camiño que decidades seguir de agora en diante. O Conservatorio e a Escola de Música son unha das grandes fortalezas do Concello de Cangas. Son espazos nos que se forma talento, pero tamén cidadanía. Espazos que contribúen a facer do noso Concello unha vila máis viva, máis creativa e máis orgullosa da súa cultura. Quero aproveitar tamén, non podía ser de outra maneira, bueno, e isto sí que vai sair fora do guión, porque eu non sabía que estaría hoxe interpretando o grupo Son da Lúa, que quedaron, sabedes, con gañadores do terceiro premio no certame de Quero Cantar na Coruña, e non estaba no guión, pero non quería olvidarme. Así que grazas tamén a eles e parabéns. Logros que hoxe celebramos son o resultado dun esforzo colectivo que se mantenga no trasano e que permite que esta institución continue medrando e ofrecendo unha formación de calidade. E antes de rematar, permitídeme dedicar unhas palabras moi especiais a unha persoa para que este acto tenga un significado diferente. Este é o último acto, o último concerto de fin de curso que vive María Jesús como directora. E por iso, máis que unha despedida, queremos que sexa un momento de agradecemento. Ao longo de décadas de dedicación ao ensino musical, María Jesús contribuiu a formar xeracións de alumnas e alumnos, deixando unha pegada que vai moito máis alá das aulas, porque quen educa non só transmite coñecementos, transmite valores, confianza, paixón e oportunidades. O pobo de Cangas xa quiso expresar recentemente ese agradecemento cando o xurado dos Premios da Cultura deste ano do 2026 decidiu recoñecer a súa trayectoria con un dos galardóns. Un recoñecemento que fala do respeto e do cariño que a nosa vila sente por unha vida inteira dedicada á música e á educación.
María Jesús, en nome do Concello de Cangas, quero darche as grazas. Parabéns. Porque non vou ser a última. Grazas pola túa entrega, pola túa profesionalidade e polo teu compromiso con o noso centro e con o noso povo. Grazas por todo o que fixeches para que a música formase parte da vida de tantas persoas. E precisamente por eso, este ano decidimos facer unha pequena excepción ao protocolo habitual deste auditorio, pois normalmente corresponde a alcaldía pechar as intervencións institucionais, pero hai ocasións nas que paga a pena facer unha excepción. E quero darche paso en mostra de recoñecemento e agradecemento que hoxe te queremos mostrar. Por iso non vou pechar o acto. Hoxe queremos que sexas ti, María Jesús, que teña a última palabra, porque esta tamén é a túa celebración, porque esta casa leva moito de ti. E porque pensamos que non hai mellor maneira de agradecer unha vida de dedicación que convidándote a pechar este acto diante das persoas que compartiron tanto contigo durante tantos anos de traballo, de aprendizaxe e de música. Moitas grazas a todas e a todos. María Jesús, grazas. A verdade que estou moi sobrepasada, moi emocionada. Bueno, esperando un fin de curso fantástico, como sempre levamos a cabo todos. Non esperaba tanto, a verdade. Pero sí, co permiso da señora alcaldesa, sí que boto aquí en falta a 3 persoas, que son Paco, Andrés e Juanjo, por favor. Somos un equipo de traballo que debedes estar aquí con todos nós. O traballo que facemos entre todos, facemos con moitísimo cariño. Temos que compartirlo. Estaba arriba, por favor que baixe. Non quero defenderme moito porque todos, bueno, é o remate, este é o remate de concerto. E así como o concerto chega ao seu fin, pois eu chego ao fin da miña, digamos, etapa como mestra neste centro, o cal é un fin de etapa e un comenzo para outra etapa diferente, simplemente diferente. Pero da que a verdade me levo moitísimas alegrías, moitísimas, desde o comenzo, desde que eu e outros como os que estamos aquí comenzamos fai algún ano que outro ata hoxe, pois as cousas foron medrando, mellorando, tivemos máis agrupacións, crecemos en poder facer outras cousas ata o día de hoxe. E o día de hoxe que creo que non teño nada que dicir porque vou a quedar corta. As agrupacións son fantásticas. O traballo amosado de entre profesores, pais, alumnos é moi bon. Síntome tan orgullosa e con tanto respeto o traballo que se fai que, bueno, pois que teño que expresalo unha vez máis. Por un lado, sí que quero destacar o traballo instrumental de todas as agrupacións. O concerto de fin de curso só amosamos agrupacións, porque senón sería interminable o concerto. Para iso temos outras actividades e outras audicións. Pero sí quero, para mí é moi importante resaltar a humanidade,
ao valor humano que temos todos os que estamos aquí, o traballo, a implicación, o compañerismo, o levar a cabo proxectos, pois neste caso fantásticos, e noutros tamén. Só teño palabras de agradecimento, por exemplo, para todos os profesores, todos os meus compañeiros que traballamos sempre intentando facer o mellor posible, o mellor que sabemos e que podemos. A todos os alumnos que traballan, estudan, a veces teñen moitos exames e temos que decir tranquilidade que chegamos todos. A todo o alumnado, a todos os meus alumnos, os que puderon participar aquí, os que están aquí do outro lado do escenario, e todos os que están por aí fora, porque todos son parte de, bueno, do que eu me levo conmigo, que isto por suposto, non o olvidarei nunca. Tamén quero dar as grazas, aparte de todos os que estamos aquí, a todos os equipos de directivos que me acompañaron ao longo destes anos. Todos pusemos a maior ilusión, pero sinto como un agradecimento puntual no día de hoxe ao meu equipo actual, que son Andoni e Marcos, que traballaron todo este tempo en acordo cos profesores, cos alumnos, para terme enganada todo este tempo, non me deixaron facer nada, reunironse cando eu non estaba, quedaron en tempos que eu non estaba para darme esta sorpresa impresionante. A todos os exalumnos que tamén puderon subir aquí a colaborar, é que penso que isto non é moi habitual, o sea, é fantástico o que podemos conseguir. Somente quero deixar unha reflexión, un pensamento para todos os alumnos. Simplemente quero transmitir que traballedes sempre con ilusión, sempre. Ás veces temos momentos de dúbidas, momentos que non sabemos ir para un lado, para outro, pero sempre, con esforzo, traballo e ilusión, ter claro que chegaredes onde querades chegar. Creer en vos mesmos, eso é esencial. Unha vez que un ten claro o que quere, créeme que o vades a conseguir. Moitísimas gracias. Vale, a ver, a min deronme este ramo de flores, pero non é meu, é de parte da AMPA, en representación de todas as familias do centro. Bueno, é unha planta para que cando a tiñas en casa, que nos lembres a todos crecendo.